A última cita da Liga EVA na casa é este venres. A bancada vermella agardará o seu equipo vestida cos camisolas agasallo do clube. O número 6 do equipo gozará unha tarde máis no pabellón municipal nun encontro ante o Rosalía que precede o derradeiro da competición antes de empezar a fase de ascenso. Neste tipo de partidos, final de tempada, sempre botas a pensar todo o que pasamos durante todo o ano, as dificultades, os momentos de sufrimento que tuvemos todos, porque tanto sufre a grada como sufre o equipo. A verdade é que ao final rematamos cun bo sabor de boca con esa clasificación. Queremos dedicar unha victoria á nosa afección, pasar un bon momento, despedir tamén posiblemente algúns xogadores, porque como todos os anos, cando fan unha boa tempada, os xogadores que destacan suelen subir para categorías superiores, eso tamén é un orgullo para o club, pero ao mesmo tempo un contratempo, porque son xogadores que vai ser difícil reter a nivel presupuestario. Desde aquí agradecer a todo o mundo o que nos apoiou durante todo o ano, non só na pista, sino tamén a través de redes sociais e a través do contacto diario na rúa. Vamos a tratar de pelexar por ese triunfo ante Rosalía, que é un equipo que se xoga aquí o descenso e que vai vir moi concentrado para tratar de gañarnos. Os de Fafiá non se xogan tanto, pero van pola vitoria como a pasada fin de semana en Ourense, onde finalmente non se logrou. Tuvemos condicionantes das ausencias por lesión e por diversos motivos personais dos 3 xogadores interiores que temos no equipo. Despois a lesión de Rubén Pernas tamén condicionou o partido de Ourense. Nos somos un equipo, se faltan un xogador podemos suplir, pero 4 ou 5 xogadores dun plantel como o noso, pois é complicado. E despois que, tamén as rotacións van ser un poquinho máis habituais, porque temos que non sobrecargar nestes momentos finais da tempada a xogadores que levan moitos minutos na cancha. É o momento tamén de dar o paso ao frente de algúns xogadores que xogaron menos minutos. Nos vamos facer o traballo que consideramos que é adecuado dentro da planificación para preparar ese partido de cruce da fase. Nese senso, traballamos para eso, pero a victoria é o noso objetivo principal e sobre todo aquí na casa ante a nosa afección, que esperemos que este cheo o pabellón. Despois queda o último encontro e xa o choque en Xixón para ese repetido soño de ascenso por segunda volta consecutiva. Un ascenso que é moi complicado, que vamos xogar contra equipos configurados para ascender, que desde de principio de tempada configuraron planteles con 4 e 5 americanos. Vamos xogar contra Zornoza, posiblemente, que ten 4 americanos, que fixo varios trocos de americanos ao largo do ano, e iso é unha tarefa moi complicada, pero vamos a intentar. Está claro que o feito de estar aí xa é un mérito, e que se chame fase ou prefase ou metafase, é exactamente o mesmo. O equipo está aí por méritos propios, é tremendo. Isto valorarase dentro dunhos anos, cando se vexa ao largo do tempo, porque un equipo como a Chantada, que 2 anos consecutivos, exceptuando Marín, se é o mellor equipo galego, cos presupostos que se están marchando por aí adiante, pois eu penso que estes xogadores merecen todo o recoñecemento nese sentido. O sábado será un día bonito porque, o sponsor e a directiva fixeron un esforzo de regalar as camisetas, porque eu penso que poucos pabellóns teñen regalado camisetas. Había posibilidade de cobralas a €1, a un precio simbólico no que o club recaudara fondos para esa fase de ascenso, que o presuposto chega moi xusto, pero eu pediría tamén a toda a afición que fixera o esforzo de que colleran unhas rifas aí no momento que lle dan a camiseta, que collan unha rifa ou 2 que costa €1, que é algo simbólico e que para nós supón moito, porque se metemos aquí 500 ou 600 personas son €600 que recaudamos para o viaxe, para os gastos. Entón, as camisetas van ser de regalo, porque o club non podía ter outra que regalar esa gratitude hacia a afición, pero se poden coller esa axuda que a nos valdría de moito, mellor que mellor. Xa saben, este sábado ás 7 da tarde co equipo no pabellón.